A ameixa será o produto protagonista esta fin de semana en Campelo. A parroquia celebra a súa festa dedicada á exaltación deste molusco, que será o ingrediente estrela de todos os pratos que se vendan na carpa gastronómica da Praza da Granxa, sempre a prezos populares. Que antigamente facíamos favas con ameixas, fideos con ameixas e a reina da festa que é a ameixa mariñeira. E este ano, pois, as favas con ameixas substituímola por un arroz mariñeiro que chamamos arroz con ameixa porque basicamente o de marisco levará ameixas. A razón do arroz mariñeiro, arroz con ameixas e fideos será 6,50 e 8,50 a ameixa mariñeira. Tendo en conta que son racións abundantes e que estamos falando da ameixa babosa da ría de Pontevedra, pois, bueno, os precios son moi populares, non? O ano pasado vendéronse 560 kilos de ameixa. A organización agarda superar esta cifra grazas en gran medida ás melloras que se incluíron, por exemplo, no dispositivo de tráfico que xa se puso en marcha durante o Festival da Ameixa a fin de semana pasada. Habilitar 1000 prazas de aparcadoiro e prohibir o paso dos vehículos no entorno da praza. Lóxicamente, se é unha festa que non é accesible, que ten problemas de aparcamento, pois ten problemas. Este ano eses problemas están zanjados e esperamos que acuda máis xente á festa e, polo tanto, poder despachar, non vender, despachar máis ameixa e poder bueno, pois seguir axudando. Lóxicamente, nós o que temos en mercado é sempre mercamos a lonxa directamente o que consumimos o ano anterior, pero depois sempre podemos vender máis porque sempre temos unha depuradora ou máis de man para que nos sirven, que non teñen problemas servirnos, para que nos non quedemos sin mercancía ao longo da festa, non? O sea que non cerramos por eso de non hai billetes, ni moito máis, ni menos, non? Nós nunca pechamos. Precisamente a calidade do produto que serven é o seu principal reclamo. A ameixa da ría de Pontevedra, mercada na lonxa de Campelo, produto de proximidade 100%. Como sempre, a ameixa babosa da ría de Pontevedra, porque mercamos directamente, como vimos facendo duns anos para cá, directamente aos mariscadores e mariscadoras a través da lonxa de Campelo, e con eso poñemos o noso granciño de area para axudar a este sector tan importante na economía do noso concello como é o sector marisqueiro. A cita gastronómica será o sábado e o domingo, pero a festa xa arrinca o venres. Farao cun homenaxe aos mariscadores recentemente xubilados e coa inauguración dunha exposición fotográfica. Homenaxear a aqueles mariscadores e mariscadoras que se xubilaron no ano anterior das 3 cofradías, pero que sean do Concello de Pollo, da Cofradía San Telmo, Lourizán e Rasó, pero veciños do Concello de Pollo. Neste caso son 20 mariscadores, mariscadoras. Para conmemorar estes 30 anos de festa, o Concello de Pollo preparou camisetas especiais que se repartirán entre as 50 primeiras comandas que se merquen na carpa o sábado e o domingo. O sábado pola noite, ademais, unha tirada de fogos de artificio dende o Peirao de Campelo celebrará estas 3 décadas de historia.